O presidente da Xunta de Galicia e a conselleira do Mar visitaron esta mañá as instalacións da factoría Profan en Vilagarcía, unha das empresas punteiras do sector da transformación dos produtos do mar. Na visita, Rueda quixo mostrar o seu apoio ao sector anunciando a convocatoria dunhas axudas extraordinarias valoradas en 15 millóns de euros. As axudas da propia Xunta de Galicia, 135 millóns de euros para a industria transformadora, casi 15 agora para axudas extraordinarias que se van a convocar en breve para axudar a paliar os persuicios que está producindo en toda a industria alimentaria, por tanto, na cadea marindustria, a guerra de Ucraína. Reivindicando o apoio ao sector, Alfonso Rueda reclamou un proxecto de carácter estratégico, tamén denominado PERTE. As industrias alimentarias relacionadas co mar non poden ter acceso aos fondos Next Generation en convocatorias que se están facendo, por certo, con bastante lentitude para outros sectores. Sabemos moi pouco do perque agroalimentario, moitas expectativas, poucos resultados a día de hoxe, pero que encima a parte do mar se quedou fora. Tamén reclamou a baixa do IVE para os produtos cárnicos e pesqueiros. Non, produtos tan importantes como a carne ou peixe son produtos alimentarios básicos e, por lo tanto, teñen que ter esa rebaixa, igual que tiveron outros. Aplaudimos que se produciran outros produtos alimentarios e non entendimos que non se producira como se está producindo nos países do noso entorno para algo tan básico como é a carne e o peixe. O motivo da visita era coñecer as renovadas instalacións da compañía en Vilagarcía. Así, con una inversión de 21 millones de euros en esta planta de Vilagarcía, esta apuesta por la innovación es reflejo de nuestro compromiso con la sostenibilidad en la que venimos trabajando desde 2019 a través de nuestro programa Profan for Future. Dicha inversión económica ha estado también acompañada por el crecimiento de la plantilla en la contratación directa de 195 puestos de trabajo en este último año. Dende a Xunta destacaron o traballo da compañía, poñendo como exemplo tanto dos investimentos en I+D+I como na creación de emprego e xeradora de riqueza na propia comunidade.